Ola a todos. Un dos momentos do ano no que mellor e máis conservamos as tradicións é probablemente o Entroido. Pois hoxe en Elalá imos vivir das festas de Entroido máis excitantes e máis antigas das que aínda conservamos en Galicia. Para iso viñamos ata aquí, ata o leste das montañas de Ourense, ata a terra de Tribes e de Viana do Bolo. Porque nos dixeron, contounos un amigo músico, que non hai nada mellor que estar un domingo de febreiro, a ser posible domingo de Entroido, cunha mañá despexada, o aire frío dándoche na cara e deixarte levar polas vibracións salvaxes dos tambores dos folións. Folións que hoxe se xuntan aquí en Vilariño de Conso para facer unha especie de procesión que percorre toda a parroquia. Xúntanse os folións de todas as parroquias da comarca. Así que xa vos adianto que vai ser un Elalá moi intenso. Imos seguir o ritmo da procesión, imos correr diante dos boteiros, imos curiosear nos traxes, nos instrumentos, en todas aquelas tradicións que teñen que ver con este Entroido desta zona. A min dixeronme que unha vez que empeza e que arrancan e que empezan a sonar os bombos, o corpo trémeche inteiro, desde a cabeza hasta os pés. Eu non sei se será tanto, despois contólo. Hoxe xa vedes, cúmprense todos os requisitos. A paisaxe impresionante de Vilariño de Conso, o ceo limpo e o aire fresco. De feito, nos cumes máis altos que chegan ata os 1600 metros e no Parque do Invernadoiro aínda hai restos de neve. Nos silencios os escoitan os son das chocas do gando. Pero atención, porque hoxe é domingo de Entroido e isto muda por completo. Estes son os boteiros, o personaxe estrela do Entroido de Vilariño. Apareceron hai tantos anos que ninguén sabe exactamente de onde veñen. Tras eles marcándolles o paso van os bombos dos folións. Fan tanto ruído que os nenos choran cando se escoitan. Pero só ata que lle dan un a eles, un bombo, unha gadaña ou un sacho para tocar. Entón comezan a formar parte dunha tradición, dun sentimento que terán para toda a vida. Desde logo en Vilariño o Entroido e os folións lévanse no sangue. E falando de folións, atención porque o desfile está a piques de empezar. No día grande, o domingo, os folións de todo o concello xúntanse e fan un desfile pola vila. Este ano hai de 7 parroquias. O primeiro que xa comezou a andar é o anfitrión, o folión do propio Vilariño. Todos os folións percorren as rúas e ao chegar á praza paran para mostrar os traxes, as máscaras e toda a forza dos bombos tocando o seu ritmo, porque, ollo, cada folión ten un ritmo de seu, distinto a todos os demais. Mentres un folión actúa, os demais agardan, así que é bo momento para que nos curioseemos un pouco. Na roupa dos boteiros, por exemplo. Vistes cantas cores? Pois unha camisa desas chea de lazos necesita a 2 mulleres cosendo durante case un mes. Son prendas delicadas que gardan todo o ano como un tesouro ata que chega o Entroido. Entón os monos de traballo cólganse nos tendais e ábrese a maleta da ilusión. Desta ilusión e do tempo que leva a facer os traxes dos boteiros sabe moitísimo Cándida da parroquia de Mormentelos. Cantas puntadas leva dadas esta muller? Ainda levan ben tempo, porque polos adornos que levan. Todo este lío de pon aquí lazos e por aquí. E bueno, sempre levan, eso sí, aquí podenlle cambiar os adornos, cada un ponllos como quere. O que pasa é que nas pernas é a tradición de sempre de que levan unha puntilla ou 2 e rematan sempre cun lazo para fora. Eu acórdome cando eu tiña 15 anos e facíamolo coas sábanas da cama, doblábámolas, metíamoslle gomas e logo sempre adornábamos pois con cousas naturales, con hedras, con loureiro, con espigas, porque claro, non tiñamos para puntillas e para tantas cousas. Outro ano con boullacas, outro ano facíamos os collares con avelotas e con boullacas e con conchos. Todo cambiou moito, e hoxe hai de todo. Ata leggings do trinque. Sí, dixemos leggings, que veñen sendo estas polainas de coiro que se usaban para montar da cabalo e que forman parte do traxe de boteiro. Antes facíanos os zapateiros a medida. José Antonio Xavedes está casi listo, pero nos queríamos ver como se viste un boteiro desde o mesmo momento en que sae da ducha. E vela aquí o temos, este atilano, en paños menores. Pero para que tener un buen tipo. Tengo un tipo que me ayude. A ver, un imperdible. Pon aí un imperdible, que colla as 2 partes. Me cago en Dios.
Se che que están adentro, non te rite, claro. Solta, Dos outros risa calquera. prova o cinto aquí. A primeira hora da mañá a casa da Tilano en Mormentelos era, como vedes, un bule-bule. El leva participando no folión desde pequeniño. Nunca fallou. Agas que anda uns anos lle morreu a muller. Daquela a Tilano dixo que non volvía. Entón os fillos para animalo dixeron que eles tampouco. E a Tilano tivo que seguir saindo de boteiro. E seguiu cumprindo con todas as tradicións. Por exemplo, co costume de ir co folión a Vilariño non só o domingo, senón tamén o sábado. Pola noite, os de Mormentelos baixan, piden permiso para entrar e bailan diante dos veciños que desde hai séculos os reciben encantados. Encantados estamos de que nos veñades visitar. Pasade todos, empezar a tocar. Realmente é algo diferente escoitar os folións polas rúas estreitas de Vilariño en plena noite. O son repetitivo dos tambores fai que todo retumbe. E para os de Mormentelos e para outro folión de Tribes que tamén baixou esta noite, é un xeito de poñer a proba todo, os tambores, os traxes e ata as máscaras. Como se fai isto? Pois isto, mira, moi sencillo, collémola por aquí, e logo despois, aí vamos. Métela con cuidadiño porque entra bastante... Por eso hai algún rapaz que leva o nariz vendado. Entra bastante xusta porque ten que ir axustadiña, sabes? Para que non se mova. Mira, apenas si fanas un pouco pola nariz. É normal. Ai, o pau, isto que é? Xe a monca, isto para... Monca. Sí, monca. Isto para saltar nela. Cando vas bailando, pois, para poder coller o impulso. Cal é o papel do boteiro? Que ten que facer o boteiro? O boteiro. O boteiro, pois, ir apartando a xente para que entre o noso folión e logo despois ir bailando e intimidando un pouquiño a xente. Canto laciño hai aquí, Si, hai moito traballo. É moito diñeiro invertido nesto. Canto custa isto? Canto pode costar? Isto sobre 750 euros. Solo o traxe. Aparte as polainas, a careta, é dicir, sobre en torno uns 1.500, 1.800 euros. Cada un paga do seu peto? Sí, sí. Isto é unha tradición que levamos de toda a vida e non hai que deixala perder. Se a queres probar, Vale, va. Falas un pouco polo nariz cando vamos, pero vale, xa postos. si te das metido dentro... A ver. Acabo de comprobar que desde o interior da máscara un leva o nariz apretado, que se move moito e que se ve daquela maneira. Como non caedes con isto? Porque move mesmo. Guiámonos un pouco a visión ao lexos, ao cerca nada. Tens que mirar sempre ao lexos. Estou afogando. Sí, quito, chalo. Mi madriña tamén comprobo que dá calor, Sí, calor. Así cando terminemos ao final, asadiños. Estaba todo o mundo esperando a ver cando chegaban os de Mormentelos, Porque os de Mormentelos sempre imos detrás, sempre detrás. Non sei como nos arreglamos que... Facedesvos de rogar. Ou non? Bueno, nos danos igual, ir de diante que ir detrás. A ver, por que sodes diferentes os dos Mormentelos? Porque os de Mormentelos, ao parecer, somos moito máis listos cos dos outros pueblos. Por eso. Moito máis guapos, xo vexo, pero... Aparte de eso, non levades máscara. No, nos levamos isto e... E nunca se levou un Mormentelo. Sí. Antes sempre se levou como esa calle aí.
unha cousa parecida. Ah, como esta. Sí. Que é diferente tamén. Esa é Espera un diferente. momento, como se chama este señor? Miguel. Hola, Miguel. Isto tamén, cómodo, moi cómodo non debe ser. Sí, Sí? É máis cómoda a casa outras? Antiguamente a cosa lavaba. Esta? Sí. Eu acórdome, pois, como facía meu pai, que dunha cara fresca, digo, bueno, pois está, non podo facer máis que facía ele. Antiguamente. Cal é o primeiro recordo que tes ti de... De toda a vida. É que costaba no diante da mãe e se estaba bailando. Por que te vistes de botello? A ver, por qué? Ah, porque me gusta. Non porque sepa bailar, pero porque me Pero ti gusta. empezaches tocando. Sí, empecé tocando e bailando. Eu xa empecé máis ben bailando. Tería 10 anos cando empecé a bailar. Ides empezar, o que? Imos empezar, empezaremos aí. Mira, eu o que vexo é iso, que non levades máscara e outra cousa que vos diferencia é que tendes un baile distinto tamén, non? Sí, o baile é moi distinto. É precioso. Sí. Bueno, O que pasa é que debedes acabar mallado. isto non é que cansa moito. O que pasa que ten que ser para a xente nova. Ti? Sí. Se non foran os anos que teño. Eu que quero que Matilano me explique despois Sí, sí. como é o baile que facedes vos. Bueno, pues xa te explico, Bueno, que imos ver agora, conta. Pois agora, o único que ides ver é que ahora mismo imos empezar aí, imos empezar a tocar e a bailar. Ui, esto como vai? Turnades, vos ou bailades sempre os mesmos? Ahora bailamos nós, ahora bailan outros, e vai todo así. Ah, primeiro descansan uns e bailan os outros. Sí, porque todos xuntos é raro que se pode bailar. Que? Todos xuntos non bailades nunca? Porque somos moitos, enganchan a roupa uns aos outros. Ah. Xa oístes, non bailan todos a un tempo porque son moitos. Pois iso non é fácil, porque para formar o folión de Amormentelos teñen que xuntar xente de outras parroquias e contar cos que xa están vivindo fora. Por qué? Pois polo de sempre. A vida na montaña é dura e a xente vai marchando. Por iso Atilano, cando non é boteiro, traballa como un tolo para ter un gando ben guapo. E como os animais tamén comen, aínda que sexa entroido, eses días os labores apúranse un pouco máis. Atilano anda como unha moto para poder volver a casa e dedicarse ao que máis lle gusta. Pero antes, colle folgos cunha cerveciña e despois disponse cos amigos e cos veciños a apretar os bombos e a poñelo todo a punto para sair co folión. Non, é que non acorda facerlle isto. Isto é un lío. Teño que estar en todo, senón non. E as gadañas? As ganadas están aí. Todo ten o seu traballo, sabedes. O caso é que queden listos para poder petar neles con toda a alma. Isto canto pesa? Uns 12 ou 13 kilos. Este pesa menos, por exemplo. Atenta este, mira. Pero este é da muller, Home, claro. É que ahora van as mulleres Ahora tamén. tamén va. Este é da muller. E este E iso que tal? Que tal tocan as mulleres? moi ben, A muller sempre toca esterver. Cada folión ten o seu ritmo. Sí, cada folión ten o seu ritmo. Fasmo o voso? Noso é así. A ver. Bueno, eu non me resisto. Necesito probar o bombo. No, pero eu quero que me poñas, O pequeno ou o grande? Mucho grande que se pesa. O grande, que burro grande ande ou non ande. A ver. Ui. É o teix. É o teix. E con isto hasta onde hai que ir? Por todo o camiño. Igual os tiramos unha hora ou dúas, Con isto? É lo que pensas. Toma, dalle aí toda esta botella. Oi, isto é divertido, Bos días, Vilariño. Saúdos ao personal. O folión de Castiñeira vai celebrar o Carnaval. Gracias a todos os presentes por virnos a acompañar. Homes, mulleres e nenos, esperamos para tocar. Mentres nós andábamos liados cos bombos, o desfile continúa. Un folión está a piques de entrar na praza, pero antes, os anteriores tiveron que despedirse e darlles permiso para entrar. E todo rimado como está mandado.
Mentres o folión de Castiñeiras fai tremer a praza de Vilariño, imos vos levar precisamente á súa silenciosa parroquia, tamén no alto das montañas. Aquí é onde Aurelio cría cabras e ovellas nunha cooperativa. El lembra moitas tradicións do Entroido, algunhas que xa se perderon, como a de colgar unha boneca, a que chamaban lardeira, no alto dun carballo para que as mozas intentasen baixala. Subían a puñela no alto. Entón, esa lardeira, por outro día, antes de nacer o sol, se non a baixaban, collían os bombos e iban a tocar como o desafío, que non foran capaces de baixala, non? As coitadas das mulleres, dunha que non as deixaban salir de noite. Ese era o primeiro problema. E o segundo, que tampouco tiñan a resistencia física para subir a baixar a lardeira. Entón, xuntábanse as vellas, xuntábanse todas as mulleres, estaban unha corda entre todas a ver se podían, pero claro, como o carballo, así en verde, doblaba, pero non había que non arrancase. Do suelo non arrancaba, porque igual levaba 2 metros de fondo, entonces a terra non arrancaba. E o carballo doblaba, pero non lle daban chegado á cabeza. Entendes? A cabeza non chegaba ao suelo, sempre quedaba a media altura. Era moi difícil. Outro aquí por abaixo, colles un formón que hai aquí. Isto xa é sofisticado. As formas de celebrar a lardeira, que sería o que noutros sitios chaman comadres, podían ser varias. Unha, como xa dixemos, era de facer unha boneca e colgala dun sitio ben alto. Outra era vestir a boneca coa roupa que os mozos lle roubaban a unha moza. Despois, as agachadas deixabanlle esa boneca diante da porta ou metida na súa propia cama, acompañada cuns versos. E outra lardeira é esta que Aurelio aínda segue facendo. Ten a mesma estructura, pero a boneca é máis pequena e está feita de papel. Buenas tardes. A ver, Iván, a túa lardeira que? Aurelio lembra que el facía estas lardeiras pequenas cunha vara de avellano e con papéis de cores que antes, claro, non era tan fácil de conseguir. E iso que el aforraba os cartos que gañaba facendo de sacristán para mercar os papéis e o soño máis prezado de todo rapaz daquel tempo, unha navalliña coa que poder facer o pau da lardeira e as trampas das perdices. Hoxe en día segue sendo unha festa facer as lardeiras e moitos rapaces que viven fora o resto do ano volven nestas datas a Castiñeiras para participar nestes xogos do Entroido. Velaí os tendes, o mozo corre ca boneca e comeza a persecución coa mesma picardía coa que o facía Aurelio cando era neno. E ollo, que le enfadábase todo cando as rapazas o collían e lle rompían a lardeira. Esta era a parte da tradición que menos lle gustaba e por iso deixaba o rabo da cruz un pouco máis longo para despois darlle con el. Agora as rapazas non só corren detrás dos mozos, gañaron terreo, tanto que este ano en Vilariño hai ata unha boteira. A nosa heroína, sí. A única boteira muller. Creo que sí, outros anos non teño visto a ningunha. E por qué? Por que quería ser boteira? Por participar en algo, porque como o bombo son moi negada, digo, pues de boteira, polo menos. Xéchelo ti? Sí. Cantas puntabas hai aquí? Moitas, e por adiante máis. Por adiante máis? Sí, a mariposa é feita a punto de cruz, e además como son moi baixiña van me dicir, van pensar que eres un neno, entonces digo, pues vou facer a careta ben femenina para que vexan que son muller. Ves un entroido diferente desde aquí dentro? Sí, é moi bonito. O permiso que nos pedides, imos volo ceder. Deixámosvos a plaza libre para que poidades proceder. Xa que así os solicitades, deixámosvos pasar. Tocade fuertes os tambores, que non saímos marchar. Falamos dos traxes, dos bombos, das máscaras e do sentimento, pero hai outro elemento imprescindible nun boteiro, as chocas ou esquilas que levan no cinto. E dicimos chocas ou esquilas porque non son a mesma cousa. O mestre Atilano vai nos ensinar a diferencia. Atención, estas son chocas, acordádevos, chocas. O badal de corno da vaca, que agora xa case non nos las deixan, porque van as vacas ao matadero, queimanlle a cabeza, queimanlle os cornos, e non hai para pôr os badales, chamamos, Isto xa era do meu pai, e eu sigo as conservando porque aprecio as cousas. Quedou vos claro? Pois agora imos aprender que son as esquilas, porque os de Mormentelos, cando saen co folión, levan esquilas.
Teñen o badallo de metal e unha forma diferente. O cinto de atilano é unha xoia. Del penduran esquilas que foi mercando en distintos lugares de Portugal que din que son as boas. Atilano está orgullosísimo do seu cinto. Sempre foi a miña ilusión de ter esa esquila, non? Porque isto é un sonido moi fino, moi fino. Pois isto era feito en Portugal. Para facer que usaban plata e a cousa máis esencial é terra do Porto. Este cinto, un señor aí de Castiñeira dixo un día, bueno, se queres 2 millóns de pesetas ahora mismo que inderan en pesetas xa hai tempo. E me parece que ainda hoxe que non lle dou nin que me día 4. Estas arbacas non llas poño, porque se llas poño as vacas rachan, Un cinto de esquilas como este non lle vedas a nada, iso xa. Mira, este bombo ten pelo. Ten. Por que non o pelaron ben? Agora mesmo verlle este pelo aquí, porque algunhas pieles arrancamos ya ca man. Témola 2 ou 3 días en agua templada, bueno, bastante quente, pero tampouco que sea moi quente, senón a piel pois tramaríase. Entonces arrancamos ya ca mao, pero algunhas, como non se dá feito, pois cunha cuchilla afeitanse, me comprendes? Entonces, en algúns casos, pois as pieles quedan así. Vin que había por aí bombos sangrados. Bueno, claro, porque se fai un daño, me entendes? É a pasión que lle poñen. Eu creo que ten que ver máis que a paixón e que a Non se enteran de nada do que sufren. É xente que vive o carnaval. Ti que faz tocando bombo con estes homes? Porque vimos aí que me gusta moito tocar o folión. E por qué? Por que che gusta? Porque se divirte moito nos carnavais. A ti que che aprendeu? Meu pai. Vistes que 2 mozas tan fermosas ten o folión de Mormentelo? Como os metestes en isto? Bueno, pues porque somos do pobo e hai que seguir a tradición. Quen vos enseñou? Quen vos foi meter? Pois mira, a verdade é que isto xa ven xa dende pequeniños. É algo xa que nacemos e xa o vivimos, é algo que se aprende, algo que se leva xa na sangue e nada. Aquí a montar festa. Nos andamos rebulindo por aquí e por alá e mentres na praza vive o seu momento estelar o folión de Chagoazoso. O seu ritmo soa facendo vibrar a plaza inteira, porque ao final era certo aquilo de que se che move todo desde a punta dos pés ata a cabeza. Pero o mérito non está só en petar forte, senón que hai que facelo con precisión. O folión ten que soar como se fose un só bombo inmenso, unha gadaña e un sacho. O ritmo vainos atrapando ata que resulta casi hipnótico, tanto que os tocadores esquecen ata do que pesa o bombo. Por certo que antes, para facelos, baileiraban o tronco dunha nogueira ou dun castiñeiro. Aqueles sí que pesaban e duraban ata 200 anos. Cantos anos leva participando no Entroido? Pois desde pequenino. E cantos anos ten? 76. O sea, que máis ou menos hai 70 anos que participa no Entroido. Sí. E por qué? Porque me gusta, é unha tradición dos pueblos que antes era a única divertición que tiñamos os carnavales. Non é como agora que agarran e salen cos coches onde queren, pero antes pois estábamos deseando que chegasen os carnavales para disfrutar un pouco. E que cambiou a cousa de cando ti eras pequeno a ahora? Bueno, cambiou de que antes salíase ao folión, pois cada un como podía, tocabas en sarténs, en sachos, cada un outros en latas, cada un como podía. Cantas noites salíades? Oi, pois, desde as candelas polo día 2 de febreiro, pois era cando se empezaba. Desde o 2 de febreiro para todos os días? Todos os días. Iso sí que eran entraidos, Xulio, cando non é boteiro, que é? Pois traballo na construcción. Cando toca un folión non tocan os outros, ou si? Sí, sempre temos unha distancia para non confundirse os sonidos. Que sintes ti como boteiro? Que che aporta? O sea, cando te vistes de boteiro, que pasa? De algo que noso que antes non se lle daba importancia. A nosas tradicións, a nosa cultura. Que se vexa por aí que mantemos o que é noso.
así un pouco de nervio entrar aí na plaza. No, aí hai que botar un baile ben botado, Aí medras unha cuarta. Sí. Pero almorzarías ben, digo eu. E aquí agora, pois almorcei un vaso de café con leite. Pero, Tilano, como vas a almorzar un vaso de café con leite se vas bailar unha hora? Por eso non pode bailar, porque a debilidade... Da debilidade? Claro, sin permiso non pasamos. Bueno. Pero que tedes que facer? Pedir permiso para entrar na praza? Si cada folión se ten que preocupar... No, é unha que se parece moito. Entonces, como os boteiros de Vilariño lle serían mutuo preparar moitos versos para tanto folión, pois así cada folión xa se preocupa de lle preparar o seguinte. E nós, como non temos naide detrás, damos a despedida despois. Non estános tocando, eu son de Allariz, que non tiene nada que ver con esto. Pois levas Pero un son mamá emocionado deste pueblo, Xa te vexo, por que? que é un pueblo encantador. Son amigo de toda esta xente. Desde fai bastantes anos compartimos carnavales. Divertímonos con ilusión conservando as amistades. A este pueblo entrañable pedímoslle de corazón se nos dan o seu permiso para tocar o fulión. Que pasen os dos bombos e toda a xente de ben, e os que non veñen tocando poden pasar tamén. A xente de Castiñeira, para nós sodes especiales, pasai cando queirais e rondai as nosas calles. Moi agradecidos, xa non temos palabras. Viva Mormentelos, vivan as foliadas. Xusto antes de que os de Mormentelos entren na praza, queremos que vexades outra tradición. O Nus de Entroido era costume que as parroquias se fixeran visitas cos seus folións, un costume que se foi perdendo. Sin embargo, esta que vedes é unha desas visitas de cortesía. Os de Castiñeiras vanlles tocar aos de Mormentelos, e isto obrigará a que o ano que ven os de Mormentelos teñan que devolverlle a cortesía aos de Castiñeiras. Este é un deses momentos bonitos, porque os veciños estreitan as súas relacións. Os maiores que xa non poden sair para correr o Entroido poden velo e vivilo na casa, e os mozos e as mozas xúntanse para divertirse. Ao final, agasállase os visitantes cunha merenda e xorden entre uns e outros coplas improvisadas que van cargadas de picardía e de boas intencións. Eu brindo e volvo brindar. Os mozos de Mormentelos que nos poidara pillar. Perdonade que eu diga un verso que eu de aquí non son, pero hai che mozas en Castiñeiras que chaman ben a atención. Este ano os de Mormentelos están algo calados. E iso que ten os versos nos móviles apuntados. Voulle dicir a Olga e a Isabelita, aunque sea de diante a xente, que non se marchen esta noite porque o Miguel ten a cama quente. Que suerte ten a Isabelita que xa ten a cama quente. O resto das mozas marchamos como sempre sin pretendientes. Eu son veciño do Miguel e vivo ali ao lado. Tamén lle boto unha mão se ve moi apurado. A esas mociñas de Mormentelos eu querías de decir: a que hora podo falar con elas que máis gustaría seducir? Agora imos empezar a ronda xa. Xa nos toca a nós. É un momento de poñerse nervioso, logo. No, ahora sí, temos ganas de empezar. Ahora vamos a empezar. Vivo o carnaval. A ver como sonan eses bombos, Canto falta? Pois debe faltar pouco. Solo falta que aqueles se larguen e nos deixan así. Ya son as ganas de vocalo. Ahora... Sí, ahora acabou. Os días teñan todos, queremos nos presentar. Somos os de Mormentelos acabando de chegar. As calles de Vilariño hoxe están engalanadas para que pasen os folióis tocando bombos e aixadas, porque están os pueblos xuntos disfrutando por igual desta alegría tan grande que nos trae o carnaval. Nos xa estamos preparados, gadañas, eixadas e martelos, e dispostos a bailar os boteiros de Mormentelos. Tamén están preparados os bombos e dispostos para tocar. Só nos falta o permiso para poder empezar. O permiso xa o temos, non o podemos negar. Estamos desexando que empeces a tocar. Bueno, xa están de volta, Tilano. Xa están de volta. Xa. Agora estades como toro, a punto de salir. Agora estamos a punto de salir. Quen dá a orde de salida? Elas os tres. Agora sí.
son o último folión, porque mirade para aí. Mirade canta xente ven detrás. A ver este señor, cantos anos ven aquí ao Entroido de aquí? Eu son de aquí, entonces veño desde que nacín prácticamente. Que ten de especial para ti o Entroido de aquí? Como lle explicarías a xente que non é de aquí? Isto é algo que se leva na sangre. Algo que estamos deseando que veña todos os anos para pasar todos aquí en reunión e estar todos ben. E que non participas? Hoxe non poden, por motivos de traballo. Pero tocas normalmente nun folión? Sí, todos os anos. E que se siente? Pois, como se che roubaran algo non poder tocar hoxe. Sí? Sí. Dache pena? Dame bastante pena, sí. Acompañados por Martín e arrastrados por toda unha tropa de xente, seguimos aos folións na última etapa desta intensa procesión. É impresionante ver a cantidade de xente que se une aos veciños de Vilariño para vivir o Entroido. Aquí non nos para nin o sono, nin o cansancio, nin a fame, que a esta hora xa apreta. Como imos? Imos moi ben. Vexo te pouco cansado, Imos de maravilla. Que se cansa máis? Os que bailan ou os que tocan? Eu digo co que toca. Ti crees co que toca? Sí. Bueno, ahora xa case Julia Cabrito, Ule a comida porque xa queda moi pouco. O último folión, o de Mormentelos, chega á carpa onde se vai servir o xantar. O prato estrela será o cabrito. É impresionante, porque toda a xente que seguía os folións vai comer aquí, máis de 2000 persoas. Todo perfectamente organizado. Pero se alguén ten mérito son os rapaces, porque os mesmos que levan horas petando nos bombos dos folións son os que agora serven e nin sequera comeron. Non sabemos de onde sacan as forzas, pero en Vilariño de Conso o Entroido pode con todo. Neste día grande, as casas énchense de xente, os camiños e as mesas de visitantes, e os máis vellos sorrín, porque así foi sempre. E a festa continúa de xeración en xeración. Comprobei, por fin, que é verdade iso de que cando petan os bombos, a un tremelle todo. Sí. Ti como acabaches? A ver, como estás? Bueno, eu estou ben, porque tamén bailei pouco, Eu bailei pouco. Gustaba máis charlar que a xente, ir andando, charlando. Tú tamén me entreteniche bastante. Eu? Eu non che fixe nada, non seas mentirán. Oh, sempre me preguntabas, sempre me entretenías. Non me deixabas Unha andar. Hai que mentirán, Eu non vou marchar de Vilariño de Conso sin intentalo. Pero non eres capaz de facer. Eu xa sei que non son capaz. Pero Pero- tamén sei que o vou intentar. Bueno. Va. Va. Xa vale. Que? Xa vale, Como íbamos? xa vale. Xa estás cansado? Gracias. Moito ben.